Boas noites. A Garda Civil detivo a 49 persoas e desmantelou unha rede que se dedicaba ao tráfico ilegal de medicamentos para o tratamento de cancro en menores. Dos 49 detidos, 12 deles son titulares e traballadores de farmacias e leváronse a cabo 7 rexistros en farmacias e almacéns de Madrid e Barcelona, pero tamén da Coruña e de Lugo. As operacións desta rede moveron ata 40 millóns de euros e provocaron unha situación de desabastecemento destes fármacos. Nesta operación, bautizada como Noisa, tamén colaborou a Axencia Tributaria. A familia do home que morreu atropelado o luns na Praza do Campo non entende por que non hai máis control no acceso de vehículos ás zonas peonís do recinto histórico. Nunhas declaracións que fixeron ao xornal El Progreso, din que culpan en parte ao Concello de Lugo. A familia do home de 79 anos que o pasado luns morreu atropelado na Praza do Campo por un vehículo que se deu á fuga aínda non dá crédito e non entende como puido pasar. Un dos tres fillos do home falecido declaroulle ao xornal El Progreso que non se pode entender que algo así ocorra nunha zona peonil. Tamén culpa en parte ao Concello de Lugo por deixar isto á man de Deus. O fillo do falecido reprocha ás autoridades municipais a sensación de que en vez de por unha zona peonil fora cruzando unha rúa. Non entende por que non hai máis control no recinto histórico e como pode ser que non se sepa que coches entran e saen. O fillo do falecido tampouco entende como o condutor do vehículo puido levar por diante a seu pai e non darse conta. Ese día seu pai saíra cedo da casa doutra filla preto do antigo Xeral para facerse o cintrón na praza do Ferrol. A familia, segundo El Progreso, aínda non decidiu que pasos dará máis aló de persoarse no caso. A este respecto, hoxe o alcalde de Lugo confirmou que convocaron unha reunión sobre seguridade no casco histórico para o vindeiro mércores, en na que participarán os presidentes da Federación Galega de Comercio, de Lugo Centrum e de Lugo Monumental, así como representantes da Asociación de Empresarios da Hostalería de Lugo, técnicos do propio Concello e a Policía Local. López Orozco quixo aclarar que o equipo de goberno xa traballaba na mellora e control do tráfico no casco histórico antes deste atropelo. Antes do atropello tivemos xa unha reunión o equipo técnico e o político para estudiar como podemos millorar o que é a circulación nunha zona peonil. Sucedeu ese incidente que non sabemos como foi, ás 8:30 da mañá parece ser, cando está permitida a circulación de reparto para os centros que hai na cidade. Esas declaracións que fixo o presidente de Lugo Monumental de todavía apretar máis, nós estamos dispostos a estudialo e por eso convocamos esa reunión co fin de chegar a un acordo que nos permita ter o centro histórico nas millores condicións. E esa reunión terémola o próximo mércoles. Hai que pensar que temos, creo que son, na zona peonil, creo que son 750 coches particulares en aparcamentos, máis os aparcamentos de Santo Domingo, máis os camións de reparto. Tedes que ver que desde que foi feita a ordenanza no ano 91, hai moitísimos máis establecementos, gracias a Deus, no centro. Sabedes que houbo un tempo en que se desplazaran os bares e os comercios cara a Milagrosa e cara a Cea de Olga, e logrouse que volveran ao centro, moitos deles, e que se abriran máis no centro e eso dá unha maior carga de traballo. Entonces todo eso hai que estudialo e é posible estudialo e é posible ordenalo de un xeito que permita que o centro sexa peonil, pero que ao mesmo tempo teñan servicios todos estos comercios, os bares, os restaurantes, etcétera, etcétera, e tamén a xente que vive e que ten dereito a ter un garaxe. Médicos de urxencias do hospital denunciaron a violación dunha nena de 11 anos na cidade. A menor acudiu hai días ao hospital con diferentes lesións e despois de sometela a unha exploración, o persoal médico decidiu poñer os feitos en coñecemento da Policía Nacional. Os axentes abriron unha investigación e os familiares da nena puxeron unha denuncia días despois. As pesquisas conduciron aos policías ata o autor da agresión. O suposto violador é un amigo da familia da nena que cando sucedeu o ataque pasaba uns días no domicilio da mesma. O home foi arrestado e prestou declaración ante o xulgado de instrucción número 1 de Lugo. O detido negou os feitos, pero a maxistrada considerou que había probas suficientes para imputarlle un delito de agresión sexual e decretou o seu ingreso en prisión. Foi trasladado ao centro penitenciario de Bonxe. Xosé Manuel Beiras, líder de Anova, participou onte nunha conferencia na Casa Sindical de Lugo na que alentou ás formacións de esquerdas a unirse de cara aos vindeiros comicios municipais para tentar cambiar un réxime que cualificou de podre. Xosé Manuel Beiras regresou onte a Lugo, pero non na procura de apoios electorais para a súa formación, Anova, que fundou hai 2 anos despois de saír das filas do Bloque Nacionalista Galego, senón para falar da necesidade de realizar candidaturas unitarias para os vindeiros comicios municipais e así trocar o réxime actual que cualificou de podre e que comparou cun cadáver que só moven os vermes que leva dentro. Beiras realizou estas reflexións diante de numerosos dirixentes doutras formacións políticas como Podemos, Lugo en Común ou Compromiso por Galicia. Pero o líder de Anova non estivo só neste acto. Xunto a el participou o outro voceiro de Anova, Martiño Noriega. Un xeito máis de reafirmar e dar forza á súa postura, que quere unir a todos os partidos da esquerda para facer fronte a unha situación dramática social e poder atender mellor os problemas diarios que teñen os cidadáns. Para acadar este obxectivo, Beiras convidou os presentes a unir as súas siglas a través das plataformas cidadáns existentes en numerosos municipios galegos e así dar forza a estas organizacións cidadáns e articularse nunha mesma dirección. Os empregados do Hotel Jorge I manteñen a convocatoria de folga parcial de 3 horas de duración para este domingo, a pesares das promesas que onte lles fixo o propietario deste establecemento, que asegurou que mañá reabrirá as instalacións e que o luns lles pagará as nóminas que lles adebeda. Os empregados desconvocarán o paro se antes do domingo lles paga alo menos a metade do que lles debe. As últimas análises realizadas nas conduccións de auga da residencia de maiores das Gándaras confirmou a ausencia de lexionela. Segundo a Delegación Territorial da Xunta en Lugo, os cultivos foron realizados sobre mostras tomadas o 29 de decembro, cando finalizou o último proceso de desinfección. As análises xa non detectan presenza da bacteria en ningún punto, o que suporá a recuperación completa da normalidade no centro. Facemos unha pequena pausa e voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámolos agora coa exposición colectiva de Nadal que se pode ver na Galería Clérigos. Boas noites. xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas. Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Club Deportivo Lugo visita mañá o Albacete. O conxunto de Setién chega cunha mala xeira de resultados, pero o técnico cántabro asegura que non hai presión e que non se sinten obrigados a gañar ao derradeiro clasificado. Podemos fallar en cualquier lado y podemos ganar a cualquier equipo. Y podemos perder contra cualquier otro. Nosotros no nos sentimos ni superiores a nadie a pesar de lo que pueda reflejar la clasificación, por lo menos yo. Yo las conjeturas que hago no son en ese sentido. Yo trato de que mi equipo haga bien las cosas, que entrene bien, que juegue bien, que mantenga los principios, que cometa pocos errores. Me da igual el rival con el que juguemos. Todos los partidos los afrontas con las mismas ganas, con la misma intensidad. El Albacete es un equipo que a mí me gusta mucho cómo juega. Quizá le falte gol, le falte un poco de consistencia, pero bueno, es un equipo que le vi jugar en Ponferrada en directo, que bajé a verle. Me pareció un equipo que juega muy bien al fútbol, que tiene muy buenos futbolistas y que en ese momento no me dio la impresión de que pudiera estar en el último de la clasificación, porque le pegó un repaso a la Ponferradina extraordinario en su campo y acabó ganándole la Ponferradina por un gol de falta. Y está ahí el último y la Ponferradina está ahí arriba, con lo cual hacer conjeturas por la clasificación, pues no, a mí no me sirve de referencia, desde luego, ni quiero transmitir que le podemos ganar fácilmente, ni quiero tampoco creerme que tengo que perder obligatoriamente contra el Girona en casa, porque van los primeros. Más o menos entra dentro de lo posible que el equipo haya perdido en Gijón y que haya perdido contra el Betis. Y el partido de Numancia, pues hicimos bastantes cosas bien, tuvimos 10 minutos aciagos y el otro día contra la Ponferradina, pues les pudimos ganar. Quizá ellos también pudieron marcar, pero yo creo que las ocasiones más claras fueron nuestras. El equipo, las sensaciones que transmite son buenas, son positivas. Ningún rival nos ha superado con claridad, a pesar de que no hayamos podido ganarles. Entonces, yo creo que la racha es buena, de juego, mantenemos una estabilidad, pero para los resultadistas yo sé que esto, pues, no es lo mejor, claro. O Ribeira Sacra Breogán medirase mañá ao Oviedo, un conxunto moi irregular ao que lle gusta correr para rachar co ritmo do partido, algo que preocupa a Lisardo Gómez. Son irregulares, ¿no? La sensación que da es que alternan partidos muy buenos con otros menos buenos. También es cierto que tuvo muchos problemas de lesiones, ¿no? El partido de Orense, pues es un poco irreal porque van sin bases prácticamente el base estaba muy tocado, juega Víctor Pérez de base, Juanjo García juega de alero, una cosa un poco no real. Pero bueno, no, sobre todo Oviedo hay que centrarse en que puedan hacer lo que hicieron en la última jornada, ¿no? Un equipo que es capaz de meter 17 triples con un 61%, en el cual 9 jugadores son capaces de meter triples, demuestra un potencial. Son 12 jugadores de plantilla, parece que Will Neighbor, un jugador pues a mí personalmente me gusta mucho, de hecho nosotros pues estábamos interesados en su fichaje en pretemporada, está empezando a funcionar, tiene mucho peligro. Bueno, un equipo que igual no está teniendo la regularidad del año pasado y sobre todo pues están fallando en casa más de la cuenta. Porque parecía que nosotros éramos los únicos que íbamos a ganar este año allí cuando ganamos, pero han ganado muchos equipos, fuera parece que estaba un poco mejor y no hay que olvidarse que gana en Palencia. Bueno, es un rival peligroso si se le deja jugar, ¿no? Y creo que nos tiene que servir de escarmiento y de lección lo que nos pasó la semana pasada en Burgos, para no como Oviedo, sino con ningún rival y sobre todo salir al comienzo del partido muchísimo más centrado. Pero es un equipo completo, ¿eh? Tiene buenos bases, una línea exterior terrible. Como ten Abel Díaz, y a nivel interior, pues bueno, tiene gente que puede jugar interior, que hace mucho daño en el rebote, Juanjo, Tresna, que hay abiertos también pueden hacer daño, ¿no? Levesque, con Will Neighbor, la nueva incorporación, también es un jugador, viene de ACB, bueno, un equipo sólido. De hecho, el último partido, miras cómo son los triples y es en transiciones, llegar y tirar, llegar y tirar, llegar y tirar. Tenemos que estar muy atentos, primero a que no permitirles correr, segundo, estar muy pendientes de esos tiros, porque realmente, claro, no, pues, tampoco puedo estar muy pendiente de uno o dos tiradores, que tiran casi todos en ese equipo, con lo cual hay que estar muy concentrado para ajustar, para llegar. Y sí es cierto que a ellos les gusta el ritmo vivo, llegar, correr, un juego dinámico, parecido a lo del año pasado. O Durán Maquinaria Ensino, líder invicto da Liga Feminina 2, recibe mañá o Aros de León, que loita por meterse nos catro primeiros postos da táboa. Segundo o adestrador do Ensino, Pepe Vázquez, as lucenses atoparanse cun partido moi disputado e con alternativas. Es uno de los equipos que está llamado también a pelear por la fase. La verdad que se ha reforzado muy bien. Se ha reforzado con Lucía de Pablos, que es una jugadora que lleva 5 años, estas últimas 5 temporadas jugando en Liga Femenina. Es una de las mejores bases de la categoría, sin duda. Recupera a Natalia, que era una jugadora que el año pasado estuvo jugando en Brasil, que ya la tenía, que es de allí de la cantera, y la verdad que es una de las mejores exteriores de la liga, que lo ha demostrado en los años que ha estado aquí en Liga 2, y ha fichado quizás pues a, no sé si decir la mejor americana de nuestro grupo, pero casi la mejor, ¿no? Una americana con experiencia en Euroliga, que está siendo, pues junto con a lo mejor la americana de Ibaizábal, la MVP de la competición, y la verdad que son tres muy buenas jugadoras que acompañan pues un poco ya el bloque que tenía, ¿no? La verdad que lo está haciendo bien. Me sorprendió esta última jornada de liga, que tuvieron un pinchazo en casa con Badajoz, la verdad un poco inesperado, pero sin duda es uno de los equipos que va a estar hasta el final pues luchando por meterse. A nosotros es un partido importante, porque ahora mismo tenemos un colchón de 3 partidos con ellas. Si somos capaces de ganar, pues dejamos esa quinta posición a 4 partidos, que quedando pues 11 jornadas de la segunda vuelta más 2 de esta primera, a 13 partidos, sacar 4 al quinto sería muy importante, sería dar un pasito importante. Pero bueno, ya digo, va a ser un partido disputado, difícil, bueno, seguro que un poco en la línea de lo que fue Ibaizábal aquí este último partido antes del parón, ¿no? Seguro muy disputado, de muchas alternancias, y la verdad que nos va a exigir mucho y nos va a exigir estar concentradas y sacar nuestro mejor nivel para poder ganarles. Tenemos que ser conscientes que la derrota llegará en algún punto de la temporada, seguro, y al igual que estamos construyendo con la victoria, pues intentaremos construir desde la derrota cuando llegue. Motivación, yo creo que para nosotros el día a día tiene que ser ya una motivación en sí. O sea, nosotros tenemos que trabajar bien todos los días, tenemos que seguir creciendo, tenemos que seguir mejorando el equipo día a día, y yo creo que todas estas victorias son la consecuencia de trabajar bien día a día. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa fin de semana. Vémonos o vindeiro luns. Boas noites. Á xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.